A Banqueiro recupera as festas do Carme. Unha nova comisión organizará o primeiro domingo de setembro a popular festa con xantar popular, misa e procesión. O Carme volve a Banqueiro da man dunha nova comisión. A celebración levarase a cabo o primeiro domingo de setembro e para comezar a marcha este sábado 21 de xuño organizarán un xantar popular. A idea naceu dun grupo de veciños que pretendían recuperar unha tradición marítima tan senlleira como é a festa do Carme. Xa o ano pasado levaron a cabo unha misa e unha procesión, pero agora a Comisión de Festas fai unha aposta máis grande. Xuntámonos un grupo de xente da parroquia da Banqueiro para volver a retomar o que é a festa do Carme. Ten moitísimos anos, levaba uns cuantos anos sin facerse. O ano pasado fixemos o que é a procesión, a misa e a procesión no Mollo do Bodión. Este ano pretendemos retomar como que é a parte da misa e a procesión algo máis lúdico. Temos pensado facer o que é un xantar popular, ter algo de orquesta, de música. Para empezar a mobilizar un pouquinho a xente, decidimos o día 21 deste mes facer un serán no que na parroquia, na aldea. E ao mesmo tempo vamos tamén a homenaxear ao Banqueiro, ao Club de Fútbol do Banqueiro, que foi, polo ascenso que tuvo este ano. Dende o Concello de Boiro felicitan aos veciños por recuperar esta tradición, ao tempo que tenden a man para seguir colaborando e animan a veciñanza a chegarse a Banqueiro. Esta nova directiva quere volver a impulsar esta tradicional, sobre todo festa e romería que se viña desenvolvendo no Budión cunha procesión marítima que se fai no mes de setembro. A nos, alégranos moitísimo que sigamos medrando culturalmente, que a xente siga facendo e traballando en prol da cultura e, como non pode ser de outra maneira, o Concello de Boiro está aí para intentar axudalos no que pode. Para poder intentar recaudar un pouquiño de cartos para facer esa festa, este sábado 21 de xuño van a facer un serán tradicional, van a ter un pouco de música tradicional mezclada un pouco tamén con música moderna, porque rematará a festa con un DJ.